corregir. Pero esa actuación eu creo que quedou Podese sacar unhas a fonte garantías non se van a quitar de Marrocín, a sanguiñada, poñelas ali. cando se pone, de verdade, isto é un defecto nacional, sabía, iso se de sempre. Cando faz unha actuación, isto que colocas, non é que coloques, é que donde hai unha altura, nunha carretera, donde hai unha senda peonil, en que hai un desnivel de 1 metro e vai no proxecto e é obrigatorio colocalas, as colocan. Si vostede quere sacar así, vostede fa unha petición, dirá que poñan noutros sitios tamén barandas, pero non que as saquen dali, que as poñan en máis sitios, non que as saquen dali. Moi borracho para que era unha lei, vale, que non teñamos que lamentarnos, tamén en algún lavadoiro non cae nadie, pois xa foi unha moto abaixo, e non pasa nada, que foi unha moto abaixo. Porque dejamos un lavadoiro. Non, vamos a, non deixan os veciños, algúns veciños non deixan. Creo que rematamos. Boas tardes a todos. Son tardes, non? Para nós ainda son tardes. E boa fin de semana a todos os que están. Levantamos este